O Cabo de Cruz saiu campeón de España e Iriñas na categoría absoluta masculina. O Náutico de Ribeira foi bronce no juvenil feminino. Xornada exitosa de novo para a comarca do Barbanzano, Campeonato de España e Iriñas. O gran triunfador foi o Club Remo Cabo da Cruz, que trouxe o tres metais. Por un lado, o equipo absoluto masculino proclamouse campeón de España logo de superar en menos de 2 segundos ao Samerto Lameu o bueu completou o podio. Así mesmo, os cruceiros conseguiron o terceiro posto no absoluto feminino e a segunda praza en xuvenil masculino. outro gran triunfador. O outro gran triunfador do fin de semana foi o Náutico Ribeira, que conseguiu unha meritoria medalla de bronce.